Tres xornadas compoñen o primeiro seminario Frautísimamente que organiza o Conservatorio de Ribeira co obxectivo de aumentar a oferta educativa do centro. É un seminario que se vai a realizar trimestralmente de flauta, que van a vir maestros a enseñar e a dar unhas clases. O primeiro dos encontros terá lugar esta fin de semana, o sábado en horario de tarde e o domingo durante toda a xornada. Estará dirixido por Adrián Silva Madalena, a frauta da Banda de Música Municipal da Coruña. Está distribuído cun encontro por trimestre, no cal vamos a ter a tres moi bons músicos impartindo ensinanza no noso centro. O primeiro que vai acudir a impartir clases vai ser este fin de semana Adrián Silva Madalena, que é o frauta principal da Banda de Música Municipal da Coruña. Os outros dous encontros desenvolveránse as últimas fins de semana de febreiro e de xuño e contarán coa presenza de César Concheiro, profesor do Conservatorio da Coruña, e Silvia Roza, frauta solista da Orquestra da Ópera de Hannover. César Concheiro, como dixo Álvaro tamén, é mestre do Conservatorio Superior da Coruña. Ademais, hai anos formou parte da Banda Municipal da mesma cidade, da Coruña, e ten colaborado en numerosas ocasións coa Real Filarmonía de Galiza, coa Orquestra Sinfónica de Galiza ou coa Orquestra de Cámara Galega. Por último, Silvia Rozas é unha mosiña moi nova de 20 e poucos anos, pero que aínda así leva xa moitísimo percorrido. Agora mesmo é solista da Orquestra da Ópera de Hannover, e na súa etapa formativa foi academista da Orquestra da Ópera de Berlín e da Sinfónica de Hamburgo. Tamén formou parte das orquestras xoves de Galicia, da Española e da Xove Orquestra Europea, nin máis nin menos. As prazas para esta fin de semana xa están completas, pero quedan vacantes para as dúas xornadas posteriores. Os interesados poden contactar co Conservatorio de Ribeira para realizar a súa inscrición.